Vilagarcía volverá a ser a sede da Marcha Ciclista Unificada por terceira vez en 4 anos. Despois do seu paso por Monforte de Lemos, a carreira regresa á capital do Salnés na súa 9ª edición. O evento celebrarase o 3 de outubro e nela participarán máis de 50 corredores. A vila xa ten preparado un circuito adaptado a todos os protocolos. Bueno, o circuito vai a ser un circuito pechado, con todas as medidas de precaución, de COVID e demais, e o recorrido vai a partir da Praza da Segunda República en dirección a Carril, dar a volta a Miguel Hernández, subir por Ribeiro de Arguilar hasta a rotonda de Valle Inclán. Na rotonda de Valle Inclán, para eludir as vías do tren, que pode ser perigoso, pois vai ir carón ao xuzgado e volta pola Avenida da Mariña. A marcha está organizada por Special Olympics e conta coa colaboración da Administración Autonómica e Provincial, unha carreira para concienciar a todas as persoas en que todos somos iguais. Unha marcha ciclista que desde logo non só é unha proba deportiva, sino que son uns días de convivencia e que o mellor que se pode facer pois para esta integración ou esta mala palabra que utilizamos, non? Porque ao final todos formamos parte desta sociedade e o que temos é que convivir e ver que todos somos normais. Estas diferencias que nos marcan como persoas somos nós mesmos que non las poñemos, porque todos somos diferentes. De feito, é unha competición na que todos son favoritos. Aquí estamos en unha presentación onde os favoritos son todos, donde todos, e sobre todo hai outros favoritos que están na casa, que están sendo felices tamén, porque saben que os seus seres queridos pois están participando nunha actividade de normalidade e donde son os primeiros en recibir ese cariño de todo o mundo, non? É dicir, en darnos exemplos a todos os que estamos e participamos, non? O evento durará dende as 10 da mañá ata as 2 da tarde. As administracións poñen en valor a importancia destas actividades para favorecer a igualdade e a integración e resaltaron a necesidade de realizar máis eventos con estes obxectivos.